dos primeiros que abro. Vai facer ahora un ano, que levo, ainda non fai un ano que levo, que entrei nesta corporación. E, bueno, agradecer aquí a presencia da diputada provincial Mari Carmen, José Manuel Merelles, delegado da Xunta, xerente da INOR, alcaldes e alcaldesas de aquí próximas a nós e conferenciantes que van intervir neste acto. Nos, desde que entramos, o grupo de goberno que entramos no Concello do Bolo, pois, desde un principio queremos dinamizar o noso Concello. É unha das cousas, pois, temos a riqueza aquí, como este santuario, e empezamos con estes actos, como dixo Jorge Isla, o presentador, xa empezamos fixamos o 2 de maio a presentación aí dunhas paneles informativos de como foi evolucionando a historia deste santuario, e vamos a seguir con estas jornadas. Habrá máis actos en colaboración co Santuario do Obispado de Astorga, que por parte deles pois, empezará o Ano Santo o 6 de outubro hasta rematar o 5 de outubro de 2025.